adelantándose no marcador, realmente é un resultado que ninguén agardaba, por moito que o Areas, Tito, estrease técnico, un gran técnico como é Fonsi Valverde, pero bueno, un 5-1 no campo dun equipo que está en descenso non é un resultado acorde coa categoría do Deportivo. Home, está claro que van pasando as xornadas e o equipo lle está costando reaccionar, non? Bueno, eu espero por... Partido condicionado pola expulsión de Stefan, tamén hai que recoñecelo. Sí, porque creo que entrou, estivo haciendo penalti, os 5 ou 6 minutos veo a segunda amarilla e quedou con un menos o Fabril, non? Primeiro amarelo por ese penalti, o penalti claro e transformado por José Arenas, o primeiro gol do Fabril marcado por Chiño, e despois, en situación de empate, non fai un saque de banda, non apura un saque de banda. Bueno, me parece un poquinho... Sí, rigoroso demais. Porque... Este cartón no regulamento é por perda de tempo. Pois non sabemos, primeira metade... Tampouco estaba perdendo moito, non? Empate a un, bueno, pois segundo cartón amarelo, o Deportivo ve que quedou en inferioridade, e na segunda metade o Cultural Areas foi un ciclón. Este é o primeiro gol, marcado por Juan Feijó, a pelota é rexeitada na frontal, e o remate axustadiño ao pau. Despois chegaría o 3-1 marcado polo defensa Damián, que se revolveu moi ben, e o Deportivo B baixou os brazos e iso aproveitou no Cultural Areas, que ten xogadores de moitísima calidade. E dous deles foron os que marcaron os dous últimos goles, Carlos Pereira e José Arenas. Ademais é un campo complicado de Areas, moita pasión, a xente ali, é dos campos complicados de xogar. Un gol destos sinxelos, non? Saca o porteiro, a pelota, asistencia do porteiro e o gol de Carlos Pereira. Gol directo. Sí, efectivo. Efectivo. A vez, e o definitivo 5-1, que, por certo, saca o Cultural dos postos de descenso, o segundo na conta particular do xogador de Clube Deportivo Ourense, Celta B, Depor B, José Arenas, marcando un gol de cabeza, facía o definitivo e sorprendente 5-1. Con 41, o Somozas cuarto con 37. Saben que Pontevedra está chegando pouco a pouco a ese objetivo, quinto con 37. O Choco tamén está moi preto, ten 36 e incluso Arousa e Ordes con 35 e 34 respectivamente. Aí están máis lonxe xa equipos como Barbadas con 30, Londras con 27, os mesmos con Rápido de Bouzas, o Deportivo B 26, logo Bertamiráns ten 24, o Lancha e Vilalbes 23, o Areas, como dicía antes Gustavo,